Porque empezaron a traballar xa a noite do domingo para, o sea, a noite do lunes, a noite do domingo para a noite. Pero con lo dejen sacar fotos y las que se vean sin casco. Sí, se lo ponemos. Es una chulada. Pero las declaraciones abajo, ¿no? Por el ruido. Aquí. Esto se ve perfecto. El ruido es que estamos con ahora. Modificados, pero bueno, está claro que é unha obra de unha envergadura que traballar. Eu a primeira vez que vine aquí, e vin como estaban traballando aquí ao hospital. Bueno, bo día a todos. Acompáñame hoxe a delegada territorial, acompáñame o xerente, Luis Verde, a directora territorial, e acompáñame tamén o xefe de servicio, Felipe de la Vega, de Axencia Galega de Infraestructuras aquí da provincia da Coruña. A verdade é que teño que dar a noraboa, en primeiro lugar, os técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras por todo o traballo e esforzo realizado, tamén, por suposto, a empresa constructora, tamén a delegada que fixo un traballo diario, por suposto, a vos, aos medios de comunicación, por esa campaña publicitaria que fixechedes, que axudou tamén a que se fose máis fácil. Vedes que todo foi segundo o previsto, de feito foi máis rápido incluso do previsto, estiveron traballando as 24 horas do día, o cal é, por suposto, de agradecer o gran esforzo que se fixo. Xa está demolido o viaducto, polo tanto, xa vedes que están a traballar nese desescombrado para que a C12 se aperture hoxe mesmo ás 23 horas e 59 minutos. Foron en total 4.000 kilos, de 4.000 toneladas de escombros deste viaducto, que ahora mesmo posteriormente serán machacados, acopiados e reutilizados. Esa economía circular da que tanto temos que abogar, pois serán reutilizados nese futuro viaducto destes anéis. Sabedes que fai pouco rematamos a demolición do hotel de Doentes, que nos permite continuar por esta senda, por esta obra, por lo tanto, os traballos continúan agora coa demolición dos vanos do viaducto que restan, pero xa coa C12 aperturada.